es el balcón, seguro. Se non, non me explico como estiven a punto de liarme co idiota de Fran. Non sei que lles dou. Case se botou a mí. Menos mal que estaba aí o seu ego para cagala. Estragalo o momento e recordarme que máis que querelo, odio. Que eu quería ligar a Lucy. Sí, admito, todos cometemos erros. O peor erro de Fran, nacer. A partir de aí foi todo de mal en peor. Non vai pasar nada entre Lucy máis eu, é mellor así. Pois mira, case mellor, porque saber que a Fran lle gustaba a Lu e non poder dicilo era unha angustia, un sen vivir. Insisto en que a culpa foi do alcohol. A culpa foi miña. Asumo toda a responsabilidade de ser demasiado sexy. Por estar bébeda case me lío con ese idiota presuntuoso e cobarde. Esa pija insegura, altiva, cobarde. Entendo como puiden estar toliña por él. Entendo perfectamente que estivera toliña por mí. Pero acabouse. Nunca máis. Eu nunca entendo nada, pero seguro que de todo isto sai algo malo. E seguro que me a tocar a mí. Non e mil veces non, pero ti toleaches a niña. Como vas botar unha noite fora da casa, sen min? Pois vete ti logo. Sabes que non podo, teño que traballar. Podo ir só a Diego. É un simposio de artistas conceptuais, non adictos ao sexo. Tanto mete. Se pasa a noite fora ti só, eu que sei. Calquera podría pensar que estás solteira. Ou o que é peor, que estás casada, pero que falo que che dá a gana, eh? Cuidado, Sebas! Oh, Sebas! Pero que é isto? Por favor, Sebas. Que é isto? Un can robotizado. Xa non saben o que inventar, eh? A tecnoloxía sustituindo a vida, que horror. Pero que faz ti con isto? É un xoguete novo que teño que probar. Que carallo pasou aquí? Dibixo no can robo. Vin, leva todo o día dando a vara. Ai, facede algo. É certo, hai que facer algo. Nada, que non cala, eh? Falo de min. Ganade un zapatillazo. Lamento moito, Sebas. Metede de pra dentro, porfa. Tens razón, pode chegar calquera, eh? E faría mal efecto ver aquí a Sebas tirado no descanso. Vale, xa me encargo deste paquete. Ai. Unha cousa, chico. Oh. E con este monstro que facemos? Metedeo dentro, porfa. Aí che vai, Sebas. Ai. Por que tiras todo contra o mesmo sitio? Ya estoy aquí, entré sin chamarra. No esperaba este cambio de plan. Con tantas vueltas que da el corazón, juntos en un cuarto sin ascensor. Mil escaleras que bajar y subir. Mil e un días para descubrir. Siempre mejor ser contigo alrededor. Juntos en un cuarto sin ascensor. Dime a dónde encontrarás. Na igual a que voy a pensar. Con tantas vueltas que da un corazón. Juntos no cuarto se gasta el sol. ¿Estás aquí? Estou. Ajá. Queres que falemos? De que? Do que pasou ante a noite. Non. Eu tampouco. Todo aclarado? Todo aclarado, sí. Ai, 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 ai. Ay, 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 ay. Ay. Que pasou? Doime moito, Fran. Vai ao médico. Estiven examinando a zona da nada e teño todo hinchado. Sen detalles, Eva, sen detalles. Fran, teño a punta da pirola como a un balón de rugby. Por favor. Teño medo, Fran. É o meu órgano favorito. Estás sen estrear. Do trinque. Vale, Sebas, levaches un golpe no carallo. Vai ao médico e que cho mire. Non podo.
É que hai un problema engadido. Un problemiña secreto. Ese bobo médico hase saber. Que problema? Que o meu cabaleiro ten problemas co casco. O qué? Que a miña pistola non desenfunda. Que o meu torpedo non... Sebas... Promete non rir, Fran. Prometido. Teño fimose. Prometiches non rir, eh? Vamos, que ademais de estar novo do trinque, estás en desembalar. Bo, isto é moi delicado. Parece mentira, Sebas. Tens que ir a un deses, a eses, o especialista do carallo. Urólogo. A un deses, vai, que te operen. No, dame medo. Queres ser médica, dacheme dunha operación tan sinxela. Fran, primeiro, cortanche o prepucio. E danlle voltas, como a unha persiana. E despois cosenche a pirola, cunha agulla, e un fío, unha B, e outra máis, e fago, Fran. Tío, pensa que os mellores momentos da túa vida dependen do teu carallo. Posiblemente. Hai no que coidar. Iso é certo, sí. Pois imagina que se te infecta. Ah! Que che cae a cachos. Ah! Opérome. Grazas, Fran. Foi unha boa idea falar contigo sobre a miña pirola. Sí, que foi, sí. Vou pedir hora para mañá. Coidas ti do can? Chevar, non é un can, é un chintófago. Apago, oi. Non se pode apagar. Ai, no que te he perdido varios días para comprobar como aprende, como se adapta ao contorno. Ah, pois parece que se adapta ben, non? Pero, en fin, se hai que cuidalo, pois coidas, eh? Grazas, Fran. Oi, Sebas, canto cobra un cuidador de cans? Fran! Bo, digamos que 10 euros. Digamos que 15 euros. Bo, vale, aproveitado. Tía, onde vas? Vou tirar isto ao lixo, ti tamén, non? É a miña última obra. Oh, pois que cousa bonita. Vou a un simposio de artistas conceptuais. Que son cartas? Sí, cartas de amor que me mandaron tantos e tantos mozos. A algúns mozos. O caso é que estive desgarnando a tarde agora, pero pareceme que xa vai sendo hora de darlles porta. Por? Porque sí. Ai, veña, Lucía, que pasou? Nada, que tiña que pasar nada. Con Fran. Ah, con ese. Pois nada, que por sorte deime de conta de que non é máis que un chulo lacazán mamalón estúpido. Pero se estabas completamente enamorada... Completamente enganada. Acabouse, punto. Ai, veña, non me vas contar o que pasou? Non, porque xa está máis que superado. Xa, claro. Por iso faz este ritual absurdo de tirar o amor ao lixo. Ai, mira, sí, gustame iso. É xusto que estou facendo, tirar o amor ao lixo. Porque xa estou cansa do amor. Chea, estou máis ben chea. Pero, Lucía, non ves que son recordos? Recordos fermosos e románticos, esperando que alguén os lea. Xente allea incluso. Queres lelas? Ainda teño media hora até que saio o tren. Vale. Más velo que un zapatillazo. ¡Ana! ¡Es que ciches tiralo lexo! ¡Toma! ¿Cómo vas do zapatillazo? Mellor. Sí. Vaya, tens que ter cuidado, non vayas levar outro golpe no mesmo sitio. Pasa moito, sabías? Hola, Fran. Hola, canciño. Que tal se portou? De maravilla, e aprende rápido.
Que che dixo o médico do carallo? Urólogo, Fran. Iso, que che dixo? O que xa sabía eu, que teño fimose que hai que operar. Uh-huh. Será esta mesma semana. Moi ben. Pero eu non penso ir, Pero ti estás parvo ou que? Como que non te vas a operar? Sabes que falamos do carallo e con iso non se xoga. Podo seguir vivindo con fimose. O meu prepucio máis eu pasamos moitas cousas xuntos. Non me quero desprender del. Está ben, se queres poñer en risco a túa vida sexual. Bon, Fran, imagina un equipo médico a remexer aí nas miñas partes. Na zona prohibida, Fran. Seguirá sendo prohibida se non te operas. Débesme 15 euros por cuidar do chintófano ese. Toma, e non lle chames chintófano. Chao. Cala. A calar. Iso foi o que aprendiches con Fran. Isto foi o que aprendiches con Fran. Lo que ti ves, é tocar lo que ti tocas, acariciar a túa pele, terte na miña boca. Non podo deixar de querer, que bonito. É un plaxio. Que? Que é unha letra de Ramoncín. Fai falta ter mal gusto. Para copiar? Non, para escutar a Ramoncín. O importante dunha carta de amor é a intención, Lucía. Pois é unha ridiculez. Ademais, ese rapaz sempre foi un ridículo, Ramoncín. Non, o da carta. A niña que estamos. En serio, Lucía, non che parece bonito? A ver, deixame pensar. Non. Segues convencida de tirar coas cartas? Pois sí, non quero saber nada Domes, non me vou atempada. Non queres saber nada de Fran. Domes, a niña. Domes en xeral. Debemos pasar algo. Algo grave. A ver, conta, conta. Non, non, non conto nada porque non pasou nada con Fran e non vai pasar nada. Nunca. Xa, xa. Xa entendo. Que entendes? Que Fran te rexeitou. Que Fran me rexeitou a min? Era que me faltaba. Que él me rexeitara a min. Entón... Rexeitamento mutuo. E me lo deixar aí. E despois dese rexeitamento mutuo, que sentes? Nada. Nada? Lucía, o amor é un sentimento moi forte. Non desaparece así como así. Pois desapareceu. É mellor así. Porque non quero sentir nada por ninguén. Que? Que non queres sentir? Ten o fusible do amor fundido. Que teño fundido que? Unha vez vi en un episodio de South Park no que a Carmen se lle fundía o fusible da risa. Sí, porque vi algo moi chistoso. E ría moito, moito, moitísimo, tanto que despois xa nada lle facía graza. O que? Quixeches tanto, Frank. Agora non foi tanto, Foi, sí que foi. Foi tanto que tiveches algo así como un empacho emocional, entendes? Demasiado amor. Por iso xa non te emocionan esas cartas. E por iso xa non sentes nada, porque estás... Tiveches algo así como un shock sentimental. Estás insensibilizada. Fundida, como diguen South Park. Mira, niña, eu non creo que saiba moito de sentimentos os bonecos que cantan Eres un cabrón, hijo puta. Tíos, teño un notición. Absorberon a miña empresa. O qué? Que se fusionou cunha empresa máis grande. Agora sí, van cambiar moitas cousas. A nova directiva premiará a profesionalidade e a boa imaxe. Eu de ti ia facendo as maletas. Ai, que desencamiñado está Rauliño. Raúl. Porque me dixeron que prácticamente teño o ascenso na man. Ah, en que lle cambia a vida a un vendedor a domicilio cando ascenden? Que en vez de ir el polas casas, van as casas por el, Pois case, porque taría meu propio despacho. E o que mellor? Sería o supervisor de Martínez. Ai, apaña esa! Pois iso hai no que celebrar, non, Diego? Que tal se imos máis tipo aí de troula? Ti máis eu? Que claro, Diego, eu máis ti somos amigos, non, casualmente hoxe hai unha festa universitaria brutal. Queres que vaya contigo a unha festa universitaria? Sí. A ver, déxame adivinhar. A festa custa cartos e Franco máis sempre estás en un can.
querete levar con él para que pagues todo. Fran, vale, é certo, sí. Ostras, pero que morro tes! É un trato perfecto, Diego, tipo a los cartos, é un morro. Habemos de los reis da festa. Xa, pois non é tan mala idea. Non, pero Ana hoxe non dorme na casa. É que ten un encontro con artistas conceptuais fora da cidade, e non sei. Perfecto, Diego, estás de Rodríguez. Que te impedirá esa festa, eh? Que clase de festa, eh? É unha festa brutal, Diego. Há de estar ali toda a universidade. Un marchón que flipas. Non me digas que non é un bo sitio para celebrar un ascenso, eh? Ui, o peor de celebrar os ascensos son os descensos do día seguinte. Facédeme caso, sí. Non, non creo que deba, eh? Ana, díxome que por unha vez que me deixas só na casa, pois non podo desfasar, entendes? Por que non levas a Sebas? A Sebas, eleva a Sebas aí para ser un asistente social. Mentío, veña. É que non sei se será moito de xener, eh? Que eu son un tío con costumes tranquilos. Veña, veña, seguro que cando eras novo, Home, Sebas, que vas tomar? Unha cervexa, unha sidra, unha fimose... Ei! Ala, moi ben, xa te veches que botar a lingua pa cer, non? Que pasa, perdín algo? No. Sí, Sebas ten fimose. Contáchexelo a todo. Praticamente. Pues que eches en xaleve, eh? Eu marcho, que vou ver se está aínda Ana na casa. Así lle pido permiso para ir contigo esta noite. Así se fala, machote. Música, alcohol, mulleres... Mulleres, vas a ir a ligar? Sí. Elu? Que ten que ver ela con isto? Que levas meses toliño por elas e mirares para outra. Miraría para calquera antes que para Lucy. Oi, que pasou, Fran? Non pasou nada. Non a pasar nada. Eu con esa insoportable pija de repugnante, nin de broma. Non sei pouco dicías que era un encanto. Guapísima, simpática, genial... Un di moitas parvadas. Pasou algo, a que sí? Pasou algo, Fran? Fran, veña, por favor, contamo, Fran. Veño que teño unha necesidade de saber que me sobe por aquí. Non, non pasou nada, non a pasar nada, vale? Finito, caput, acabouse. Adeus. Ai, que melodrama. Parece que vai chover. Exacto, mamá, a culpa é dos homes. Sí, sí, sempre deles. Dun en concreto, sí. Mira, o caso é que... É que estou rara. Non sei como dicilo. Non estou chorando. E iso é o curioso, mamá, que debería chorar. Pero non choro. Deixote que acaba de entrar Sebas. Sebas, recordos de miña nai. Oiches ti? Ti notasme algo raro? Non sei. Cambiaches de peiteado? Non. Adelgazaches? Non. Logo engordaches? Non, nada diso. Que se notas como se me faltase algo. Non. E ti notas como se me sobrase algo. Mira, deixalo, vale? Barbadas de Ana. Non para de ladrar, non o entendo. Fran, di que con ela aprendeu a estar calado. E vas de fiar ti do que diga Fran? Que carallo ia aprender ese chisme de Fran? Pois a mangar, a mentir, a ser un presuntuoso egoísta e un inaguantable. ¡Ay, qué melodrama! ¿O qué? Nada. ¡Ay, por fin paró! Ah, igual tengo un fusible fundido. Sí, o fusible do amor. ¡Ey! ¡Oh! ¡Ay, qué grande episodio de South Park! Pero equivocaste, porque o que tenía fundido o Carmack era o fusible do humor. Podes saber o que che pasa? Que ten fimose. A ti ninguén che preguntou, tes fimose? Sí, pero non me quero operar, eh? Non me quero operar. Oh, como que non, Sebiñas? Queres que chame a tua nai? Non. Non quero falar con miña nai sobre fimose. Xa irei eu. Así, un día. Non. Chantaxista! Ah, así é como ensinas o can. Estás falando comigo? Sí, pero sobre o chisme ese. Ah. Ou queres falar de outra cousa? Non, eu non. E ti? Ai, non, eu tampouco. Perfecto.
Veña, Diego, se chegamos tarde, perdemos la oferta de dúas por unha. Dúas copas? Non, dúas tías. Veño. Xa vou. Non sei, eh? Ti pensas que vou demasiado atrevido? Home, atrevido sí que hai que ser para ir así, pero... Gravata de fantasía. Fashion demais. Non, Dieguiño, nunca se vai fashion demais a unha festa como esta. Que tal vou eu, eh? Ben, ben, moi no teu estilo, eh? Que tal quedarei na portada da revista? Que revista? A Gaceta Universitaria. Vai sacar un número especial co rei da festa na portada. Imos ir a esa festa porque queres sair na portada dunha revistiña universitaria? Sí, hai un premio metálico para o gañador. Ah. A ver se o levo todo. Goma de mascar por maralento, unha baralla por se aparece algún despistado, condóns por se aparece unha borracha, cartos para pagar as copas. Perfecto. Veña, de guiño, imos. Seguro que non vou demasiado fácil. Non, home, non. Ei, Seba, que faz por aí destas horas? Fui levar o can a mexar. Seba, non é un can, é un chintófano. E os chintófanos non mexan. É un simulador canino, Fran, e simula que mexa. Vale, o que ti queiras. Ei, tío, pasa de todo e vente con nós de Marchuki! Que máis quixera, Diego, pero... Teñome que operar mañá a primeira hora. Ah, tranquilo. Zastas, acabouse, non? Sí, sí. Asistín a moitas operacións destas cando fixen prácticas e sei ben o que se coza ali. As bromas, os comentarios, as referencias ao tamaño... Ten que ser tremendo, eh? Podes asistir como público? Claro que sí, Fran. Ses alumno do último ano de medicina. Ti que pensas que é aquí, o supermartes? Espérame, tranquilo. Eu non sei que máis se terá o que diga o equipo médico. Se total, somos perfectos desconhecidos. Iso é o único que me consola, Diego. Ala, non nos entreteñas máis coa tua triste vida. Tiña, imos. Nenas, ala imos! Ai, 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 ai! De nin ver esta reposición da Casa da Pradera. Cabe a razón, porque é unha ridiculez. E fai co can cale dunha vez, eh? Hola. Ei, o can parou de ladrar en canto traches ti. Sabes. Agora que estamos os tres, podíamos botar un escatérgoris antes de ir para cama. Vale. Aceptamos prepucio como animal de compañía. Ai, por que me recordaste, Fran? Por maldade, parece mentira que non o coñeces. E non teño ganas de discutir. Nin eu, eh? Teño cousas moito mellores que facer que discutir contigo. Por que volviches tan feo? Porque me aburría como unha ostra. E collendo para a portada da revista. Xa sabes, o rei da festa! Uai! Non. E que tal volveu, Diego? Non volveu, quedaba na festa. Como? Non me digas que o deixaches ali tirado, eh? Non, non o deixei tirado. Dixenlle que viñese, pero non me fixo caso. É de tirado nada, que estaba moi ben acompañado. Como deben acompañar? Pois por dúas tías impresionantes. Dúas tías? Diego! Pero se Diego de obligado é que esa festa era un bufete libre de tías. Ala, eu aquí tirado, esperando que me llegue o tienen a pirola. Se Diego de obligado ten un problema porque está casado. Ai, xo sabe Ana vai a tramón, eh? Mira, pois xo sabe Ana que se divorcie, punto, non? E que pode pasar? Que verá unhas poucas vaguas, un par de corazón rotos e pouco máis. A que lle importa? Vimos tres capítulos bellos da Casa da Pradera e non chorou. Logo ti choras vendo a Casa da Pradera? Claro, pero non botou unha vagua. Leva días así, Fran. Non se emociona, non sente nin padece, non ten sentimentos. É inhumana, Fran. É Margaret Thatcher. Sebas, en serio que choras vendo a Casa da Pradera? É como unha magdalena. Fran, o can parece que se aprende contigo. A ver se lle podes enseñar a dormir, eh? Xa está, xa adormeceu. Sebastián Vero. ¡Presente! Carai, profesor Lodeiro, que sorpresa. Ai, que fai vostede por aquí?
Non dá clase hoxe ou? Sí, isto é unha clase. Ay, hola, Paula. Hola, Lía. Que ben. Toco vos a vos fazer as clases prácticas, eh? Pois nada. Aquí está a media facultade mirando unha pirola. Que ben. Ay, qué dolor de cabeza. Ay, garrafonazo seguro, ¿eh? Pero ¿cómo llegaría hasta aquí? Ay, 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 ay. Como chegaría de aquí? Ai, Deus santo. Eu me estou convertendo nun vándalo. Os meus anos. E cando vexa Ana... Ana! Ai, teño que quitar isto de aquí como se xa. Ai, que non teño tempo. Ai, que debe estar a chegar. Hola, Ana. Que tal o simposio? A verdade é que moi ben. Sabías que... Teño que falar contigo, Ana. Vaya, xa me parecía a min raro que te interesases polo simposio. É que isto é moi importante. Que creo que ten razón, que se me fundiu o fusible do amor. Ese barullo serían as miñas tripas, non? Porque o garrafón... Ei, ei! Que anda aí? Sei karate, aviso, eh? Hola, moito gusto, eh? Últimamente son fría como o xeo. Mira, niña, non chorei, vendo a casa da pradera. Oh, pobre Laura Ingalls, non choraches nada. Nada? Nada, estou insensibilizada, como se fose Fran. Ala vai, xa saiu o seu nome. Que? Que o quid da cuestión parece ser Fran. Non, non, non é Fran, son eu que estou fundida. Necesito que falemos. Ai, é que aínda non falei con Diego, eh? Vale, vamos. Xa falaré con el despois. A ver que tal o pasou na festa donte. A festa donte? Que? Nada. Pasou algo? Mira, mellor que cho conté, non? Digamos que chegou moi tarde. Ai, pobriño. Xa hai tanto tempo que non sai de trola que debe de estar desfeito. Xa non che tengo aguante dando. A ver, pregunta importante. E tes que ser sincera. Segues namorada de Fran? Ai, desa estúpida fachendosa... Lucía. Estive no vale, pero acabouse, punto. Ai, pero Lucía, muller, entra en detalles que así non hai maneira de falar como é debido. Mira, nada de detalles, o que eu necesito é volver ter sentimentos. Vale, vale. Logo xa non sentes nada por Fran. Exacto. Porque un malcriado, machista, egoísta, presuntuoso, imbécil... Sí, vale, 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 xa pillo. Deixo que te las cousas claras. Clarísimas. Agora hai que reparar o fusible do amor. Vale, é onde consigo recambios. Chamo o Cupido móvil. Ocórreseme unha solución. Unha especie de tratamento de choque. Ai, que ben soa, niña. Sí. Espero que non consista en electroshocks ou lobotomía. Tranquila, falo de películas. Ah, de películas. Sí, películas, películas románticas. Tamén chamadas ridículas, melindrosas. E a ollo que non reaccionei a Casa da Pradera, eh? A Casa da Pradera é gore comparado co que che vou poñer eu. Necesitas unha sobredose de pastelada. Non vas tardar moito, verdade, niña?
ti oíches iso? Sí, sí, o fusible da orella teño perfectamente. Va, seríamos de arriba. No, non tardo nada. Só é colle las pelis, darlle un biquiño a Diego e xa volvo. Diego! Dieguiño, estás aí? Extrañeite moito. Estás aí? Son un monstro. Son un adicto a noite, un alcohólico adúltero, un vándalo, un porco. Diego! Non sería mellor anestesia total. Xa sei que se usa en cirurxía interna, máis ben, pero... Non, anestesia local, é de manual. Polo menos poñería a cantidade indicada, non? A ver se quedaron escasas. Estas non son precisamente as alumnas máis adiantadas da clase. En cuestión de anatomía, poida que sí. Iso, iso, morride. Que non facedes outra cousa. ¡Ah, meu Deus, non sinto a pirola! Tranquilo, Sebas, tranquilo. Tenho que estar tranquilo. Como facía Ana. Non, así non, que parece que vou parir. ¡Ah, cuidado con iso, que está moi afiado! Supoño que non te teño que recordar que este corte debe executarse con precisión milimétrica, eh? Non tomaría gotas co café, eh? Digo, porque na facultade ten fama de que lle dá o alpiste. Eu nunca o crín, eh? Agora só hai que coser. Tiñas que ver onte a Diego. En canto empezou a soar King África, bomba, fixo o amo da pista. É que os vendedores de seguros son os peores. Iso sí, movíase como se lle dera un ataque epiléptico. Pero acabou bailando con dúas rapazas que mi madriña como estaban. Boas? Sí, sí que estaban boas, sí. ¿Qué? Unha copiña, don Camilo. Non, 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 non. Aparta de min ese veleno, eh? Mellor, pome unha auga. De litro, por favor. Pois nada. E logo, que tal onte na festa? Non sei, dimo ti. Eu por que? Aproveitáchelo máis tempo que a min. Tampouco tanto, eh? Non te acordas de nada. Pero que dixo? Eu acordome perfectamente de todo. Ai, sí, logo, acordaste cando me presentáchelo de cano da facultade? Parece ser que foste xuntos á escola. Sí, sí, por suposto que ese pillabán era o parviño da clase. Non te acordas de nada, sabía hoy. Diego, non me presentaches a ninguén. Máis ben, foi ao revés. Presentei a dúas tías impresionantes. Que tías? Como eran? Así como dúas deusas do sexo, eh? Que putada que non te acordes, Dieguiño. Porque estas cousas fanse para despois poder contalas, home. Pero facelo, que home, que fixen eu? Non sei, ti saberás. Vinas hoxe pola mañá, na miña casa, o erguerme. Metiches dúas tías na túa cama? Iso, metiches dúas tías na túa cama matrimonial. Pero que cama, nin que cama, nin que... Oi, foi no sofá. Foi no sofá. Sátiro. Que te chamou? Sátiro, ten razón. E iso que? Son un degenerado, Fran. Iso sí que sei o que. Carallo, se sei o que. Son un desalmado. Un vándalo. Sí, a estas alturas xa debe de estar a túa foto na xefatura de tráfico cun carteliño de búscase. Pero que isto non saia daqui, eh? Que, a fin de contas, non me viu ninguén e... Eu paso totalmente desapercibido. Ese Diego. ¿Qué pasa, Diego? ¿Qué tal? ¿Qué tal? Lucía Leston. Sí. Traigo algo de parte de súa nai. ¿Qué é isto? Un colchón látex Natura de Mónaco. Ah, pois póñano por aí. Querida filla, para que vexas que te coido, mandoche un colchón individual de 90 centímetros. Así non terás problemas cos homes. Nin problemas, nin máis nada cos homes. Bichos, que detalle, miña nai mandou un colchón por teléfono. Pois que sorte. Esas camas son carayudas, son de látex. E que quer? Que me esquezado somos dormindo sobre látex?
Grazas. Mira, non me parece mala idea. Vida nova, cama nova. Un bo descanso e os mobles son fundamentais para o noso estado de ánimo, porque segundo as teorías xaponesas... Vale, Ana. Sí, vale, vale. Imos o que imos. Empeza o tratamento de shock romántico. Por cal empezamos? Sorrisos e lágrimas. Hai que ter cuidado con fusible do amor. Un día pensas que o levas e pro outro día escachó. Necesito un recambio para aprender o meu corazón. Por favor, que alguien me ayude con meu fusible do amor. ¿Qué? No te emocionaste. Nada. Pero Lucía, por favor, que de cabre acaba morrendo. A mí tanto me ten. No, no venga, Neira. Es totalmente insensible. Pero alguna solución haberá, niña. Eu xa non podo facer máis. Non sei, o mellor podes te autotratar ti. Ei, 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 un psicólogo non se pode autotratar. E moito menos eu. Moi ben, pois miro polo lado positivo. Vale, logo isto ten un lado positivo. Non volverás ter problemas cos homens na vida. Non, pero eu quero problemas, a niña. Eu quero recuperar a miña sensibilidade. Que quero padecer, E gozar os problemas da vida cotía? E volverme a sorprender con calquera cousa que aparece atrás esa porta? Ala vai. Sen comentarios. Se viñas, que levas aí? Dixen sen comentarios. A ventaxe. Ai, xa. Que vendo operarse de fimose? Ala, un anuncio. Desfimose. Tiña. Acábame de mutilar. Ese monstro robotizado está se rindo. Ten un chip e pode aprender. Pero non sei que lle aprendeu a rir das desgrazas a Jess. Home, foi o mestro Bip Frankenovi. Que ben. Acábame de cortar a punta da pirola e o meu can está se rindo de min. Pobriño, Lucía. Non che dá pena. Xa sabes, sentimento de pena, vendo o teu crumán sufrindo. Non sentes nada. Nada, que non hai maneira. O teu non ten cura. Estás enferma, Lu? Non. Non, é eso que... A ver, digamos... A ver, como te explico para que o entendas. Como se tivese un prepucio emocional que non me deixas aí os sentimentos. Mais cachondeo. Non, Sebas, falo en serio. Non teño sentimentos. Pois claro que non. Mira que non chorares vendo a casa da pradera. É que non podo chorar, Sebas. Por nada. Por qué? Por nada. Xa, pero por qué? Supoño que porque xa chorei demais. É malo chorar, Lu, porque eu levo toda a vida chorando. Ai, pois ten cuidado porque un día tamén te fundes, Diego! Niña, non me berres, por favor, Podo xo explicar todo? Pois empeza. A ver, que faz aquí no bar no sitio de estares traballando? Ah, iso! Non, é que hoxe non se traballa. Estaban reunidos os xefazos deliberando sobre a reestructuración da empresa. Queres dicir, deliberando o teu ascenso? Sí, entre outras cousas. Que tal? Que tal che foi onte na festa? Iso, conta, Diego, que tal che foi onte na festa? É que non hai moito que contar porque foi unha festa moi aburrida, Ata que chegaches ti. Sí. Estaba cheo de nenos. E nenas tamén había. Sí, pero eu cheguei moi cedo, Cedísimo cando reparten o leite. É perfectamente sobrio. Xa sabes que eu acabo sabendo todo. E se fuches malo,
Ay, ay, ay. Disculpa un momentiño, Fran, pero que faz? Como traes esas aquí? Non ves que está aquí Ana? Agora que? Agora que vou facer eu? Confesar? Terei no que confesar todo. Non hai nada que confesar. Agora que se queres inventar algo, adiante. O que? Pois que andei investigando. Resulta que as dúas rapazas quedaron no teu piso para non conducir de volta. Preferiron quedar no teu piso, que é inofensivo, antes que ano meu. Xa me coñeces. Logo non pasou nada. Inofensivo. Dixeron chuelas. Por que esas non me coñeceron cando era solteiro? Que se non habían saber o que é bo. Pero espiro melas, non? Non, espichaste ti só. Pola rúa. E os sinais de tráfico? Atopástelos tirados no medio da estrada e ti insistiches en retirarlos para non causar accidentes. Por suposto, despois, chamaches as autoridades competentes para avisar do perigo. Menos mal que ata borracho sigo sendo un burócrata. E a vos, que vos pasa? Todo ben. Vale, vou para casa. Non tardes, que non me gusta que botes todo o día no bar. Por suposto, recoñezo conte flipei coa marcha que gastas cando queres, Bailaba ben, Non, bailabas fatal, pero demostraches que non lle tes medo ningún ao ridículo. Baba, ridículo, ridículo. O que pasa que eu teño un estilo único. Sí, ti é o único que baila así. Pero foi divertido, sí, habrá que repetir algunha vez. Non. A min como experiencia xa me chegou, A próxima vez, se queres, pues non sei, un restaurante tranquilo, un pub, pero discotecas non, Se invitas ti? Invitar, sí, pois diso quería falarche, porque pola mañá mirei na carteira e vi que non me quedaba un peso, non sei como puiden gastar tantos cartos, porque levaba moitos, Tivemos moitos gastos, Diego. Tivemos? Sí, copas para nós, copas para rapazas, un par de voltas nas que invitamos a todos. Invitamos a todos os da discoteca? Non, home, non. Invitei eu, para que pagaches ti. Que tes un... Sí, xa sei, teño un estilo único. Para de ladrar, canciño bonito, anda. A calar. Sebas, a ti quitaronche o puxeronche. Onde te puches operar? A clínica de Rocos e Freddy. Vou pasar moi mal. Non podo ter relacións sexuais en polo menos 4 semanas. A tua man vais a sentir moi soiña, É o peor de todo. Non podo ter eleccións en 8 días, polos puntos de sutura. Vale, pois mira, vouche dar un par de consellinhos para cando se chempalme involuntariamente. Sempre involuntariamente. Sí, pero tens que aprender a controlalas. Primeiro, contar ata 100. Concentrarse en números axuda moito. Tamén morder o polgar. O polgar. Sí, con canto máis forza, mellor. Se isto non funciona, o único que che queda por facer é a retropropulsión. Retropropulsión? Sí, tens que colocar así. Parece que estás cagando, Fran. O que ti queiras, pero é moi útil para controlar a erección. Pero se isto non funciona, tamén o que deberías facer é esquecerte destas revistiñas túas. Fran, non fagas iso, Fran. Estas revistiñas cheas de mulleres espías. Fran, para, non fagas iso. Que mulleres. Mira. Esa é mis camiseta mollada 2004. Sex. Tras o partido, Canovio aproveitou un gran pase de Ubiña para asinar a vitoria celeste. O equipo de Fernando... Apaga, Fran, apaga, rápido, apaga, por favor, apaga. Sebas, que é o telexornal? É que é esa tía dos deportes, Fran, apaga. Hola. Que lle pasa a Sebas agora? Ten unha erección. Esa é máis información da que necesitaba. Está Lucía? Non. Mellor, porque quería falar con vos. Estou moi preocupada por ela. Sebas, déxate de facelo parvo. Se non queres ter eleccións, que faz con isto aquí? Que dicías de Lucía? Ai, sí, Lucía. Ten un problema serio, moi serio. É insensible. Que novidade. Falo en serio. Fundiu o sello fusible do amor. Quero dicir que quedou sen sentimentos, baleiras, sen emocións.
O quedaba eu agora mesmo por non emocionarme. Todo empezou por un problema amoroso que tivo con alguén. Non sei quen, porque non mo dixo. Lucía sempre tivo problemas amorosos, sempre tivo problemas en xeral. Xa, pero este afectoulle especialmente. Tiña moitas esperanzas postas nese non sei quen. Ai, que melodrama! Se da escala! O importante agora é axudarte a Lucía. Nestes casos o mellor é unha terapia de choque. Xa fixen. Puxenlle Sorrisos e Lágrimas, Love Story, Pretty Woman, Oficial e Cabaleira, Titanic, seguidiñas. Ah, por favor! Non me extraña que non funcionara. Mira, deixo aí nas miñas mans, xa pensarei algo. Seguro. Pensas que ti é o máis indicado para axudarche? Sí, seguro. Vale, confío en ti, Fran. Espero que non a cagues como a cagou ese non sei quen. Xa. Ti tranquila, eh? Tranquila. Fran, para min que ese non sei quen es ti. Sí, xa o sei, Ana. Que cantos corazón rotos pola miña culpa, eh? Que lles darei? Nada, por iso rompen. Que pensas facer para axudarche? Non sei, xa pensarei algo. Sí, tranquilo. Para min que debaixo desa fachada de muller insensible aínda queda un corazón que latexa. Ai, veña, cala. Veña. Socorro! Non se morde. Non se morde. Pero así como tratas ti a un robot de alta tecnoloxía. A marteladas, eh? Sí. Ah. A calar, eh? Cala. Cala. Ah, carallo. Con cuidado. Podía ter un pouco máis de delicadeza, non? Para vostede isto é unha rutina, pero eu arrisco moito, eh? Hai que ver que me non pasan últimamente as súas alumnas. Neste caso, vai me ver a gaita media facultade. E mira se viñas que eres para de quixarte, xa. Non mires, Lou! Faga, pero non mires! A ver, se viñas, como comprenderás, resultame bastante complicado falar con alguén dándolle as costas. Pois é xo que hai. Recordoche que se che pedí que veñeses é porque case non podo andar, non para facer de mirona, que para iso xa están estas dúas. Ai, cuidado que iso é a pirola. Me viches, Evas, xa acabaron. E non foi para tanto, non? Seviñas. Seviñas. Non xa podes. Con cuidado. Que isto dove moito, non? Pero é normal que che doía tanto, Sebas. Non, claro que non. Pero que levo moi malo pos operatorio. Xa me dixeron que necesitaba moito repouso. Pero se botas todo o día na casa tirado no sofá. O que ten que repousar non son eu. Ela. Lucita, es un momentillo. ¿Eh, para qué? ¿Imos falar de algo? Sí, imos falar, sí. Ay, pues yo pensaba que estaba todo aclarado. Pero veña, fala. Lucy, ¿ves aqueles velliños dalí? ¿Velliños? Sí. ¿Y qué tiene que ver uns velliños? Lucy, por favor, ti mira para os velliños. Os velliños, Lucy. ¿Qué? ¿Qué ves? Dous carcamáns. Non, intenta ver máis alá das apariencias. Máis... Por favor. Vamos a esquecernos de Sebas por un momento e centrarnos nos velliños, sí? Mira, os dous son viúvos. Os dous perderon as súas parellas hai moitos anos e pensaron que nunca máis atoparían a ninguén. Ata que se coñeceron na residencia da terceira idade. Xogaron o dominó, falaron dos seus problemas, das súas vidas, das súas dentaduras postizas, de... Vamos, que falaron das súas cousas. E que? Os dous estaban convencidos de que a vida xa rematara para eles. Que os dous perderan os seus amores e o único que esperaban era o momento de xuntarse con eles.
sentíanse sós, Lucy. Abandonados, perdidos. E sen un motivo para seguir adiante. E que? Pois que entón déronse de conta de que entre eles había algo. Algo polo que pagaba a pena volver a empezar. Sí? Sí. Namoráronse un do outro, Lucy. Con 75 anos, a vida dáballes outra oportunidade. Decidiron casar. Oh. Ei! Que me están entrando ganas de chorar, Veña, Lucy, ti déxate levar, déxate levar. A ver, dis que se coñeceron na residencia, non? Sí. Cando xa pensaban que estaban a punto de non encontrar o amor nunca máis. Sí. Ai, por favor, que motivo todo, Pongo mellor. Ai. Están invitados, Enhoraboa, enhoraboa, de verdade. Están a punto de soltar as mágoas. Tan... Tan porco. Pero vello verdade, esta cama me de toca loco. Non o quero ver máis por aquí, Ei, amigo, ese non era o trato. Así que xa os podes ir esquecendo de cobrar. Largo daqui. Que cousa deses dous, Que romántico. Vamos, que lle chega un aquí dentro. Pois a min chegou máis ben por detrás, Que pasa aquí? Non o sei. Cuidado, non te vai a morder. Vou por un martelo. Pero non me vai morder, se viñas. Estará pedindo mimos, non? Mimos, este? Pero se este bicho é máis xerisco que a Fernando Ferran Gómez. Pois xa ves. Ai, pobreño. Non, tío, o chisme puxose sensible. Sensible? Sí, flipo. Era frío como o xeo. Oh, que riquiño, non? Non sabía que podía ter sentimentos. Pois xa ves. E quen che vai preparar a ti unha conquiña de leite? Ai, quen che vai preparar a ti? Lo, non pode tomar leite que é mecánico. Xa sei, en falar parvo. Ves, sempre hai que ter un plan B. Quen ia dicir que Lucía recuperaría os sentimentos grazas a un electrodoméstico? Que era o plan B? A destreixo can para que se puxera sensible con Lucy. Como conseguiches? Con isto. Ah, la máquina del robot. Sí, tiñas que ver o teu can, como se lle botaba o cardalamas. Pero non está programado para iso, non puido aprender, Fran. Como que non? Carallo, se aprendeu. A estas aí enlle os parafusos. Aquí todo mundo molla menos eu. Raúl, podo coller unha destas revistas? Procede. Uau, vaya tías, Sí. Sí, moi, moi bonitas. Mira, unha brasileira increíble. Uau. Va, demasiada silicona. Se me aseguro que che deixaron o carallo en condicións. Segurísimo. O que pasa é que estou practicando exercicios tántricos para controlar as ereccións. Exercicios tántricos, que carallo levas aí? Unha foto de Buda? Non levo nada, Fran, bota, aí, Fran. Non o podo creer, levo unha foto da nai, unha foto de Maruxa para non empalmarse. Home, non me extraña. Que querías, Fran? Os teus consellos non funcionaban e acordeime das miñas primeiras eleccións controladas. Isto promete. Todas as tardes esperaba con ansia o momento máis feliz do día. O show de Xuxa. Hilarilarile, que tía, E cando me empezaba a poñer a ton, ¡zas! Aparecía a miña nai coa merenda e cortaba o meu aquel todo. Ei, Diego, que? Xa che dar un ascenso, eh? Un whisky dobre. Home, calquera diría que pola cara que traes, máis que ascenderte te despediron, Despediron-te. Home, Diego, se o ascenso era case teu. Foi culpa de Martínez. Envioulles un documento á nova directiva. Un documento que demostraba que eu non era o vendedor exemplar e respetable que les esperaba. Que documento?
revista universitaria. Ei! Elexironte o rei da festa. Mr. Marcha. Que triunfo, Diego. Digo, que putada, non? E agora como yo digo, eu, Ana? Cun casco posto por si as zapatillas. Poume deitar que xa é tarde. Ata mañá. Lugo estaba chorando, non? A Sabela é ridícula de que estaba vendo. Ei, Seba, sabes que pelea fixo chorar? Cal? Rambo. Non me extraño. Pobriño el. Ali, tan só, en Vietnam. Ata mañá, imbécil. Boas noites, repunanta. Ei, pero que facedes? Parade xa! Viciosos! Non é un can, é un chintófano. Si, é un chintófano, eh? Uno, due, tre, quattro! Hola, Ana! Vas que ter que ter cuidado. Como que non ves así? Ti te das parvo ou que? Hola, sou. Estás parvo. ¡Acallá! ¡Parvo! ¿Engordaches? No. Luego de cazaches. ¿Y ti notas como se me sobrase algo? Es que tengo un aparato. No, pero es que... Veña, Diego, se tardamos... ¡Hostias! ¡Espera otra vez! ¡Sí! ¡Hostia, de qué! ¡Vamos a primera, no! ¡Xa vou! ¿Tú pensas que vou demasiado atrevido? Sí, atrevido fai falta ser bastante para ir así, pero... ¡Garabata de fantasía! ¡Ay, ay, ay! ¿Xa estades con bisturí? No. Ay, qué bien soa, niña. Espero que no consista en electroshows. Tiñas que ver onte a Diego. En canto empezou a soar aquí en África, bomba, e fixo o amo da pista. Pero movíase como se tivera un ataque epiléptico. Vamos, ataque de nuevo, hostias. Joder. Diego, para atrás, pa' atrás. ¡Ahora pones tú las señales, eh! ¡Tenía casi dominado! Sí, pero llegué muy cedo, eh. Cedísimo, cuando remarte de Batch Watch Bar, Run Again, Hearst, Eso también. Por supuesto, después telefoneaches a las autoridades competentes para informar do caso. No me la he creído, chico. No me ha colado. Cuidado, cuidado que soy a pirola. ¿Qué le pasa, doctor?